decía Charo na súa intervención que había moito estudante, moito colaborador que forma parte, pois eso, de os que se están formando hoxe, pero que tamén saen das aulas para botar unha man á Fundación como Andrea. Sí, aí temos un capital magnífico, todos eses mozos e mozas cando se lles plantea algún proxecto que ten detrás esta idea de solidaridade e colaboración, ten unha resposta exemplar, magnífica. Témolo visto neste caso, vímolo durante a COVID en algúns programas que se desenvolveron precisamente nos hospitais, de ir con tablets e con ordenadores para que a xente que estaba illada ali no hospital puidese falar coas súas familias, e houve un grupo de xente estupenda, danos unhas leccións de solidaridade cada vez que se lo planteamos. Queda abrallado con todo o que fan durante todo o ano. Sí, bueno, temos todo un servicio de voluntariado que fai un montón de actividades, este é unha delas, pero hai moitas outras, e ademais está cada vez máis traballando tamén nunha nova liña que se chama aprendizaxe por servicio, que precisamente facer que poidan desenvolver proxectos en distintos ámbitos daquelo que están estudando ou daquelo que ten relación co que eles estudan nas aulas, e conectan esa función social, esa colaboración, traballar en proxectos desta natureza co que é o seu propio proxecto formativo, e iso ten moitísimo valor.